María, un conto, un conto moi bonito e moi, eh, moi ben ilustrado. Un conto, libro ilustrado, como queiras chamar. A verdad é que é moi bonito. Conto mira. porque é unha historia. Bueno, unha historia, eso sí. Unha historia, ademais, unha historia eh, verídica. Sí, é moi interesante. Novo mundo, Isabel Zendán na expedición da vacina. Eh, no 1803 eh, partiu do Porto da Coruña a expedición filantrópica da vacina que o que pretendía era erradicar no novo mundo a varíola. Uh -huh. Entón, Isabel Zendán foi a a enfermeira que iba nesa expedición. Ela traballaba na Coruña, estaba encargada do hospicio. Do hospicio. E entón chegaron de Madrid encargándolles seleccionar a un grupo de rapaces mm, que iban a ser os portadores desa dessa de vacina, ¿no? Eh? Entón todos, ela... todos eran todos os rapaces Sí, eran do hospicio e eran rapaces orfos todos. Uh -huh. Entón ela xunto co seu fillo, porque ela tiña, tiña un fillo fillos. de solteira, e uh -huh. foi, foi tamén na expedición, pois ala se embarcou para, para cuidar o longo, porque ela realmente o que fixo foi encargarse desos de rapaces ao longo desa viaxe, que non era fácil uh -huh. naquela época no 1800 viaxar en barco con fata, esas condicións eh, non mundo, iban desde y logo nun tra tra trasatlántico. Y entón, bueno, foi unha viaxe complicada. De feito, ela Penso creo que moitas veces igual non estaban moi seguros de dar chegado. De, eh, e creo que ela quedou a vivir en México. E sí. morreu ali en sí, México, ali. E, e ademais teñenna moi moi valorada. Eh, bueno, e, e agora creo que, ahora... que tamén era hora de que aquí lle fixeran algunha amenaza. Si, sí, xa faláramos eh hai tempo que se presentou un libro de María Solar María que era Solán, tamén uh -huh, que, a historia dos nenos da varíola e uh -huh, uh -huh. neste uh -huh. caso, bueno, pois pues, a é a é a asociación precisamente Isabel Zendal da Coruña que se encarga de desta de publicación, contexto e ilustracións de el primo Ramón Moi ben, pero ademais para para os máis cativos, non? Para que se vayan... Si, sí. sí, pode ainda pode ir dirixido a público máis pequeno uh -huh. ou tamén adultos, porque tamén é certo que hai moita xente que non está enterada de como foi e isto é unha versión moi resumida para enterarse un pouco de da historia real. real. É moi ben ilustrada, que xa nos chamou a atención, sobre todo o de El primo Ramón. Que os textos son de El primo, El primo, El primo, Ramón. primo Ramón. Mira que bonita a ilustración do do malecón sí, do paseo sí. que puede, creo que é Riazor, se si non se sí, si non me equivoco, pois moi bonito hai que botárlle unha ollada e a parte de votarlle unha ollada lelo. Pois xa saben, Novo Mundo Isabel Zendán na expedición da vacina Non o perdan.